Día de las Letras Galegas. É unha celebración instituída en 1963 pola Real Academia Galega para homenaxear a aquelas persoas que destacasen pola súa creación literaria en lingua galega e pola defensa da mesma. Cada ano, a Real Academia Galega escolle unha personalidade diferente que, alo menos, fai 10 anos que falleceu. A data de celebración deste evento é 17 de maio e débese a que tal día como este, en 1863, publicouse en Vigo a obra Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, que marcaría o renacemento cultural galego. Cada ano, no Día das Letras Galegas, facemos unha pequena homenaxe a un escritor ou escritora falecida. A primeira foi Rosalía de Castro. Agora toca o escritor Xosé Filgueira Valverde. Xosé naciu dunha casiña de pedra que está na Praza do Peirao. Pertenece a cidade de Pontevedra. Como podedes observar, Pontevedra está un pouco longe do CRA, pero non é excusa para que non a coñezamos un pouquiño. Pontevedra é unha cidade do suroeste de Galicia, famosa polas numerosas pontes que atravesan o río Lérez. Un dos seus símbolos máis destacados é unha igrexa con forma de cuncha, feita a homenaxe aos peregrinos que pasan pola cidade, única en España. Esta é a familia de Xosé Fingueira. Como se chaman os pais? A súa nai chamase Araceli, o seu pai Xosé María. Mirade a foto. Filgueira Valverde casou con María Teresa Iglesias. Sabes se Filgueira ten fillo? Si que tivo. E logo cantos tivo? Dixo que tivo 5. Os nenos da campara imos a falar dos estudos. Filgueira Valverde foi á escola. E ao instituto de Pontevedra. Sacou moi boas notas. Empezou a carreira de Filosofía e Letras en Santiago de Compostela e acabou en Zaragoza. Xosé Filgueira Valverde, o vello profesor, escribiu moitos libros en galego e tamén en castelán. Escribiu ensaios. Os ensaios son un libro que fixo un chico para contar as cousas que investigou. Fixo tamén dicionarios, novelas, contos e poesías. Ademais, fixo edicións, que son cousas de outras personas. O noso poema é de Filgueira Valverde. Un poema é un escrito en verso. Cada melón de un poema chamase verso. O noso poema fala da primavera e dos paxaros e das flores e fixémolo con letras moi divertidas. O noso poema ten 4 versos. Sabemos contar as sílabas do noso poema. Cando nun verso hai unha palabra remata en vocal e a seguinte comeza por vocal, contase unha sola e se chama sinalefa. As súas obras máis importantes son Os Nenos, O Vigairo e A Quintana Viva. Os Nenos é unha serie de textos breves. Os protagonistas evocan incidentes da súa infancia. O Vigairo é unha narración na que se fai a semblanza dun tipo popular da Pontevedra antiga,
Quintana Viva. É unha colección de relatos breves que tratan temas populares. Os cativos son os protagonistas. Bebé foi distinguido con numerosos premios ao largo da súa vida. Recibiu o Premio da Crítica, das Letras e das Artes. Recibeu 2 medallas de ouro de Pontevedra de Santiago. Foi nombrado fillo predilecto da cidade de Lérez.